se pode facer sen ensayar. Hola, que tal? Moi boas. Benvidos ao capítulo número 80 de Recuncho Gamer. Que tal? Hola, que tal? Moi boas, Lara. Moi boas, moi boas. Oxe, aquí, en desconfinamento, 4 anos despois, por fin, facemos xa os podcast en presencial, porque cada un non ten casa. Un saúdo a toda a xente que está xa no Twitch de Recuncho Gamer, twitch.tv/Recuncho Gamer, e tamén que nos estades vendo por YouTube, Spotify e iVox, no resto de plataformas nos que de cando en vez se vexe algo, xa anda por aí tas RX e máis xente que vai estar hoxe presente, pero antes de dar que paso a tas RX, pues tamén anda por aquí Jon Amil, que tal? Moi boas. Hola, moi boas, saúdo desde os estudios periféricos do Recuncho Gamer, situados en Santiago de Compostela, super longe de onde estades vos. Sí, hoxe, claro, a nivel proporcional de distancia, sí. A min polo que sexa non me convidaron. A min ninguén me dixo nada de que ian estar ali. A min non se me convidou os estudios centrais. Claramente para favoritismos. Convideme eu soa, así que nada, de todas maneiras, os Game Awards son a semana que ven. Quero dicir, se quere facer pixamada e todo isto, pues, pero igual este ano cadra en laboral o día seguinte, que ano pasado era mellor, pero bueno. Hai xente que traballa. E hai xente que ten que ir ao traballo e que non traballe, como é o meu caso. En fin, que se non queredes traballar tamén e queres andar pendentes do resto de cosas que facemos, tedes no Twitch @recunchogamer, pois tamén máis tal. Está que Lilium está a 1000 km efectivamente. Xa está chegando toda a xente boa do chat. Bueno, ide pasando. Hoxe imos falar de anos 80, videoxogos dos anos 80. Falando de xente boa, pois tamén temos a xente de Alita Comics, que como sabedes, pois nos patrocinan, aparte de quitarnos a sintonía, pois non son eles, somos nós, que a pouca pericia. Pero bueno, que Alita Comics, que é a tendas de banda deseñada que tedes en Santiago e na Coruña. En Santiago, xa sabedes, en Rúa Nova de Baixo, número 2. Na Coruña, en Avenida Fisterra 99 e en Rúa Panadeiras 49. E despois eso, pois unha colección, por exemplo, de literatura en galego, de banda deseñada e máis cousiñas. E tamén, pois, merchandising varios de videoxogos. Outro día, creo que xa comentei, chegoume unha compra que fixeron aí de Master System, libro de Master System e un peluche aí de Sonic destos de abrazar moito. Así que, gracias a xente de Alita Comics, e se non vos pilla preto ningún destes sitios, tedes alitacomics.com. E volvemos a sintonía. Esta animación hai que cambiarla tamén, xa que estamos hoxe así de cambio. Me vou aproveitar, vamos a poñer aquí o plano hoxe especial de xogo. Hola, que tal? Xornalismo aquí. Corresponsal en Narnia, efectivamente. Temos, bueno, que hoxe estamos o full equipo de esta temporada. Aperta Sara Guardial, que tamén anda polo WhatsApp aí relacionando esas cosas, pero se tamén participará Ángela Triana e Rita Calvo máis lonxe. Se vos parece, vou facer aquí unha trampa, porque gustame poñer unha sintonía habitualmente para certas cousas, entón xa, ainda que non sexa nova, bueno, sí, é algo que pasou recentemente, seguimos comentalo en breves. Así que imos ca sintonía de cuestión para falar da actualidade, así que Rolling Stars. Bueno, primeiro que vos quero mandar. Parecemos o público de la ruleta de la suerte bailando aí. Ese é o espírito, o sea, programa 80, xa calzamos programas. Bueno, Ángela Triana fíxome unha pequena moción de censura outro día con esta sintonía, que igual hai que facer un día un proposta cada un e que vote. Facemos aí unha elección democrática de sintonías, pero con público todo, porque no lle poñía nerviosa o en fin. Vayamos as cousas que pasaron. Este fin de semana foi o Culturgal, como os videoxogos son cultura. Isto está asimilado, pero daquela maneira. A veces de cando esta primeira noticia do día. Os videoxogos son cultura. Exclusiva. No. Pero a veces ven recordalo, porque sigues de cando en vez escoitando cousas. Parte do chat creo que sabe do que falo. Entón, iso, estuvo a Asociación Galega do Videoxogo con varios xogos saídos, por exemplo, do grao de videoxogos da
da Universidade da Coruña. Estiveron, por exemplo, os de Spell and Spices, que estiveron aquí vai unhas semanas, que non pudemos acabar de falar con eles. E tamén, tamén estiveron, bueno, outra serie de xogos que temos aí no radar de recuncho e en breve pararemos. E logo tamén estuveron os amigos do Movie, do Museo do Videoxogo, que nos convidaron, neste caso a min, a falar con Alex González, o creador do primeiro videoxogo galego que temos localizado, que é o The Wall, do ano 86, co cal nos ven moi ben para falar de hoxe. Boa noite, Marcelito. Nada, temos aquí unha conversa que xa gravaron con Charly Pereiro de Morcego. Neste caso, pois, o xogo de MSX, distribuído por Herbe no ano 86, que é un plataforma así con unha vista un pouco isométrica, que era relativamente novidoso na época. Iso que, bueno, pues estemos conversando un poquinho con él. En breves, pues tamén podremos ampliar máis desa conversa que tivemos, vense xa nas redes sociais do Museo do Videoxogo, tamén nas nosas alguma cousa faremos. Así que, bueno, queda aquí un pouco este recollido, que é moi recomendable sempre pasarse polo cultural, que hai xente moi riquiña e demais, e logo hai outros que non, pero polo xeral ben. Non sei por que hace esta separación, pero demais. Dito isto, podemos ir co tema do día, que son videoxogos nos anos 80. Anos 80 entendimos todos de 80 a 89, non? Os meus quedaron no medio todos, 85, 86, así que... Bueno, pois sí, John estivo máis extremo, porque estamos aí reunión de producción antes, deu yo aí ao pau no 80 e 81. Pero mentras tanto, mentras vamos co primeiro xogo, vamos ir con un que nos leva a microcomputadores. Realmente nesta época, a nivel, sobre todo no noso territorio, pois sí que a primeira parte da década estamos falando de arcades e de microcomputadoras, porque consolas per se como tal pois non tiñan un percorrido que tiveron a finais dos 80, feito nin 85, que é a data que se dá Nintendo en Estados Unidos, pero aquí estamos falando xa de 2-3 anos máis tarde, xunto coa Master System, que son as primeiras consolas e que empezan a facer un público grande. Entón falaríamos da época de microcomputadoras, e nesa época pois temos unha recomendación neste caso de bueno, nesa época, no ámbito de microcomputadoras, a época xa é máis próxima aos 87, temos a primeira recomendación que nos trae Rita, así que imos coitar un pouco o que nos di Rita. Que agora nada. Hoxe escoitei que iba de retroceder no tempo. Como a min isto do retro dáseme regular, decidín facer un compromiso entre un xogo de agora da Ina de 2016 e un clásico de culto dos videoxogos españois. Falo de La Abadía del Crimen. A original publicouse en 1987, non en 1800. Eso sí que retroceder no tempo. Foi desenvolvida por Paco Menéndez e Juan del Can. Este videoxogo está basado basicamente na novela de El nombre de la rosa, de Humberto Eco. Si é verdad que por motivos de copyright tuveron que cambiar así algunhas cousiñas, o sea que igual os crímenes non pasan como na novela, pero basicamente o espírito e o vibe, a vibra da novela do videoxogo. Co tempo convertiuse nun videoxogo de culto, que eu estaba a falar del antes, e incluso lle fixeron un sello en correos polo 30 aniversario, fíjade vos. Pero bueno, como decían amigo do retro, regular. Así que atopei unha versión extendida, literalmente La Abadía del Crimen Extensum, que foi publicado no 2016. Para que non nos sepa, antes de meternos en materia, Nombre de la Rosa é un libro, unha película, e agora tamén videoxogo, no que, basicamente, un monxe ten que resolver asesinatos de outros monxes. É unha novela de misterio, pero con monxes, que son dúas cousas que a min encantame en general, así, de maneira xeral. Pois entón, esta versión de 2016 está en Steam ahora mismo de gratis, for free, o sea que vos recomendo que a collades, inda que só seña para entretervos pola tarde. E foi desenvolvida por Manuel Pazos, Daniel Celemín e Juan del Can. Ten un montón de contido adicional, como personaxes e mapas, e ten un soundscape, a verdad, moi atmosférico. Eu esta tarde quedei rock. Está mal decilo, pero foi por todo o chill que se me fixo, é unha maravilla. En xeral, moi ben.
Como acabo de empezar, pois ainda non teño moitas opinións, pero sí que teño que decir que os controis estánseme facendo moi rabudos, porque teño que figurarme como as frechiñas estas do teclado, e como non estou acostumbrada nada a elas, pois perdí un montón de puntos de favor cos outros monxes, porque me perdía continuamente e non podía seguir a donde iban e eles enfadábanse. O sea que estou desolada. Até o de agora o punto álxido para min foi a introdución super dramática de Jorge de Burgos. Ti estás ali no escritorio de palique con outros monxes e de repente aparece este señor e diste ¡ah! Oh my god! Hasta ten os ollos roxos, increíble. E por certo, o prota pode ter cara de Beat, pero parece a Sean Connery. Bueno, pois aquí estaba a recomendación de Rita, que claro, isto é unha maneira tamén, porque ás veces pasa que hai xogos dos 80 que nos pode costar un pouquiño máis entrar neles, pois a través de remakes, como neste caso de da Abadía del Crimen, pois bueno, pois é outra maneira de entrar, ainda que por aquí sei que hai xente que está aquí no chat que o comentou e houve máis xente nos ouvintes que o comentou. Eu teño unha dúbida. Un dos autores de la Abadía del Crimen chamábase Juan del Can. Non é galego, non? Eu non. Creo que perdón, un chiste, perdón que corro. É un chiste. Non é galego, non. Claro, porque se fose galego sería Xandokan. Dito cal, Xandokan. Dito cal, é que é outro Pokémon evolucionado. Creo, non sei se do remake hai xente galega dos que fixeron, ese Manuel Pazos, creo que era un deles, que isto, pues, se alguén o sabe polo chat tamén, pois tal. Mira, mandanche aquí o corruncho de pensar. Pero que eso, que outro non se parece a Christian Slate e demais. Pois eso, a ver el crimen. Eu, claro, nunca entrei nesta época de microcomputadoras, por eso temos xente aquí no chat moi ducha no tema. Non sei se vos o Abadía del Crimen probáchedelo. No, é un deses xogos que sempre quixen xogar, pero sempre está aí en plan de algún momento chegará, pero bueno, senón, esa opción do remake, por ser máis cómodo a nivel de, pues, eso, xa, Steam, está de balde aparte, pum, descargas e a poñes a funcionar. Claro, é o que a min cústame moito entrar nos videoxogos pre-8 bits. É un defecto meu do animal que a xeración anterior aos 8 bits non conecto con eses xogos. Pero non sei se entraría en 8 bit técnicamente. Bueno, refírome, todo anterior a tecnolóxicamente a NES e Master System. Sí. Dinos Tasarex que ese xogo original sen axuda é casi imposible. Non sei se lle pasa ao Zelda igual, o de Nintendo, que algún día probarino, e a ver. Sí, pero hai que... Sí, di Marcenitus para completar que no xogo máis difícil era o tema de pasar de habitación, que non aparecías onde se supoñía que te tiñas que aparecer. Sí, que tamén naquela os xogos tiñan outra filosofía. E tamén moitas veces xogos como The Legend of Zelda facían moito uso do manual de instruccións e de outras cousas de fora do xogo para completar o coñecemento do xogo. Entón, o entrar no xogo ás cegas, como facemos nós agora, non é realista como se facía antigamente. Antigamente tiñas unha instrucción, tiñas cousas ao redor do xogo. Pois, se vos parece, como nos vamos a comezar nós, porque somos os que estamos aquí a cámara adiante, todo isto, pero logo tamén tocar algún máis xogo máis de microcomputadoras e demais, a xente do que dixo comento por Instagram e por Twitter. Pero imos irnos a Mundo NES. John, cuidado aí que andas aí perdón, amasando sí. cousas na mesa. Sí, perdón, vou deixar no chan a botella d'auga. Pero bueno, este momento ASMR pa xente que nos está escoitando con auriculares tamén moi recomendable. Vamos a comenzar con Lara, que trae unha selección de xogos de NES, non tirando o clásico, paso xa ben John, creo, despois e demais. Con que queres comezar, Lara? Pois, bueno, os xogos que escollín son xogos que efectivamente xoguei na miña NES NES do Mercadona, o meu sucedáneo de NES. Eran xogos que casi todos, o sea, comezaron como recreativa e despois sufriron as portas a ordenador e a NES. O primeiro que trouxen é un xogo que me relaxaba moitísimo xogar, xa de nena, buscando xogos relaxantes, que se chamaba City Connection,
que era un xogo que ti eras un conductor dun cochiño vermello e a túa misión era deixar a túa marca no mundo pintando todas as carreteiras que atopabas pola fase. Entón esa era a túa misión, tiñas que pintar a carreteira nun xogo de plataforma realmente e o coche podía saltar para arriba e para baixo para cubrir toda a zona que aparecía. Podías cambiar de dirección, podías saltar e despois había, por suposto, para impedir este terrible acto vandálico, pois tiñas coches de policía que te impedían avanzar e se chocabas con eles perdías unha vida. Tiñas formas de librarte deles. E despois había unha cousa rarísima, que había un gato rosa que aparecía aleatoriamente en calquera parte da fase e se chocabas con el morrías. Tiñas que afastarte del correndo. Era un xogo que ademais era moi chulo porque as carreteras estaban a varios niveis, porque era un xogo de plataformas para que pudera subir e baixar, e tiña unha música así tamén moi chula, e despois no fondo de cada fase aparecía unha imaxe dunha cidade, pois grandes cidades diferentes. A primeira era Nova York, despois tiñas Londres, París. Era un xogo, era moi entretido, era tamén moi relaxante, porque ti estabas aí pintando no chan. Aí está o gato rosa, o malvado. Era moi entretido. A min gustaba moitísimo este xogo. Bueno, perdón, acabades de ver as caras de eu intentando realizar co teclado apagado, entón é complicado facer un copia-pega, con consello para a vida, se faces Ctrl-C, Ctrl-V, que este teclado encendido. E logo, claro, eu agora vendo este, que sí que me sona de ter visto. En esta época sí que pasa que hai moitos xogos que ao final sai un que funciona un pouquiño e sai outro que copia mecánicas ao momento. Agora tamén pasa iso, que pasa que os desenvolvementos xogos tardan máis, entón tardas máis en ver donde sai. Entón eu vendo este, vénseme a cabeza, por exemplo, o Flicky de Sega, que debe ser un pouquiño anterior, pero basicamente cambias un coche por un poliño, cambias os coches inimigos por gatos, que había que apañar poliños dun lado a outro, por aí vai. Pero os coches inimigos son coches da policía. Sí, claro, porque ti estás pintando no chan, vandalismo aí en estado puro. Pero están matando coches de policía. No, ti botalle unha tipo de esas cousiñas rosas que hai por aí, son latas de aceite e podes lanzar, entonces o coche queda dando voltas e podes botalo fora da fase. Se non chocas contra eles e morres. Que é unha cousa moi da época tamén de un ataque para aturdir e despois tócalo e bótalo a pasear, que eso pasa no Snow Bros, pasa no Tumble Pop, estas cousas tamén de máis. Snow Bros, non sei se estará nos 80 tal. Efectivamente está pensando o precursor do GTA, efectivamente, ao enfrontarte a enemigos. Mira que bonito Madrid aí. Xa sigue. Sí. Sí, joder, coa Torre de Pisa. E logo iso, aparte de nesta época nos 80, aparte disto, haber moitas réplicas de xogos do estilo, logo tamén hai varios xogos que van marcar, o sea, moitos dos xéneros que a día de hoxe, por exemplo, se non en ámbitos AAA siguen aí, pero siguen no indie, siguen moi vivos, moitos naceron nesta década. Un deles é un dos primeiros run and gun a súa maneira, que sería o The Legend of Case. Sí, este xogo, bueno, eu este xogo xogaba un montón e resultábame super divertido. Ti eres un ninja e tes que salvar a unha princesa que secuestran, porque estamos nos 80 e que ir salvar a princesa a todas partes. Era un xogo que me chamou moita atención cando empecé a xogar, porque era un xogo de acción e eso, ti és un ninja e tes que ir avanzando para entrar nun castelo e salvar a princesa. Entonces aí puséchelo un momento máis grande do xogo, que cando pillas un power-up rarísimo que empezan a morrer todos os ninjas como a moscas cando se chegan a ti. É moi discotequero todo, un pouco epiléptico. Era un xogo moi curioso porque eso, ti eras pues eso, ninja e viñanche estos ninjas, eran Hattori o ninja e o irmán, porque iban de azul ou de vermello, e viñan a por ti, ti podías andar polo bosque. Primeiro ibas polo bosque, podías trepar polas árboles. Bueno, a mí o que máis me gustaba andar polas árboles. E despois ibas avanzando e tiñas o foso do castelo no que ibas metido na auga. Seguían atacando os ninjas estes rarísimos. E despois tiñas que ir avanzando, subindo. O seguinte fase era subir para arriba, porque tiñas que chegar á base do castelo. E despois nas seguintes estabas dentro. E aquí empezaban a aparecer ninjas vestidos de negro, porque era o color propio dos ninjas, un color máis profesional que non os de azul e os de vermello. Eso vai como os cinturóns de judo, non? Algo así debe de ser.
Claro, estaban Hattori de azul, o irmán Shinzo do vermello, os de negro, e faltaba o Khan por aí nada. Xinzo de Limia. E despois, pois rescatabas a princesa, claro que sí, marchabas con ela, e cando marchabas con ela, volvíanche a secuestrar outra vez, da mesma forma. O sea, viña un ninja voando, e marchábache con muller, e ti quedabas así mirando pa él. Entonces eu dicía, pero isto é un pouco absurdo todo, non? O sea, esta muller que pasa? Amigo, date cuenta. Que é moi da época tamén isto Sí. de acabar o xogo mínimo 2 veces, hola Gauss and Ghost, hola Super Mario, bueno, en fin. Sí, pois eso, aí estades vendo, ibas avanzando con ela e aparecía eso, un ninja voando, e levaba voando outra vez. E despois aparecíanche neste inciso os primos de Raiden do Mortal Kombat, pero que non che botaban raios. E ali, pois ali ibas avanzando outra vez, a mí o mismo de sempre, cambiaban os colores do fondo, que era moi típico tamén da época. E tal, pero era un xogo que tiña a súa chicha, facíame gracia o rollo xaponés tamén. E según eso, según ibas avanzando, repetindo a historia outra vez, pois ibase complicando obviamente, pero tiña o seu aquel. E o momento ese de que collías o power up que daba rezando e todos os ninjas morrían cando se apegaban, era moi gracioso. E que neste caso é un xogo que ven de arcade, que é de Taito, Sí. Que tamén, pois nesta época, sobre todo en, bueno, consolas e tamén en microordenadores, pois tamén temos estas versións de saldo das versións de arcade. En algúns casos con maior menor éxito. Esta, en concreto, ten pinta que no xogable que bastante Sí, era bastante ben. Era moi fluido, sí, estaba moi ben. Pegabas uns chimpos tremendos, ademais. Sí. Son os chimpos que logo inspiraron o Virtua Fighter 1, que tamén hai uns chimpos aí que, en fin. Quero facer unha nota lingüística, e isto é verdade o que vou dicir, non tome desa brincadeira. Antes dixeches que o xogo se chamaba The Legend of... Kage. Non é Cage, é Kage, porque é unha palabra xaponesa que significa sombra. Kage. O que... Canto no fixo Mortal Kombat. Claro. Está pensando no do Mortal Kombat, claro. Claro, e agora ven o chiste. O que non sabe a xente é que despois de The Legend of Kage ian sacar unha secuela que finalmente se cancelou, que era The Legend of Meishe. Meixe. Moi ben. Un saúdo. Bueno, por rematar con esta tripla que nos trae Lara de Mundo NES, espérate, isto, deportes é o que toca agora. Sí, agora tocaba, eu trouxe un pouco de todo. Trouxe en plataformas, trouxe en acción e agora dixen, vou levar deportes. E a mí este xogo facíase moitísima gracia. Eu son unha gran fan da loita libre, vale? Entón, eu a primeira vez que xoguei este xogo pareceume unha cousa graciosísima. Descubrín hai pouco que este xogo realmente está basado nun manga que se chama Kinnikuman, que de feito hai un anime en Netflix. E o que fai é coller os personaxes deste manga e polos a loitar en loita libre, nun cuadrilátero de loita libre. De feito, tiñas dous, podías cambiar entre un e outro. E facíame moita gracia porque os personaxes eran super ridículos, tiñan unhas pintas rarísimas, pero sí que podías facer un montón de movimentos da loita libre, pois saltar contra as cordas, facer suplex, facer lariats, con moi sinxeliño, pero facíame moitísima gracia, me encantábame xogar a isto. Non sei se podes pole o audio, porque cada vez que facías un golpe tal, escoitabas ao público berrar, era moi gracioso. A mí isto facíame moitísima gracia. Creo que debería ir ao audio. Ostras, sí. Vai pasar algo que está agora papando aí, Sí. para quen este vendo. Bueno, sí. Son danés. Bueno, non sei se é público ou se está chovendo. Pode ser Sí, que un pouco todo. Sí. Pero sí, a mí este xogo facíame moitísima graza, encantábame xogar a él, estaba super divertido. Eso, facíame gracia ver todos os movimentos da loita libre aquí neste xogo tan sinxeliño. Di por aquí que deron o anime sí, na deron o anime TV3. na galega. Ostra, pois eu sabía que... Na catalana, entendo. Sí, eu sabía que non o deran en español, pero que sí que estuveran algunhas autonómicas. Que pode ser que na galega chegase en algún momento, Creo que igual moi non. antigo. Creo que non, que quedou na catalana. Como se chamaba o anime? Kinnikuman. Con dúas Ns, o primeiro Kinniku. Estamos co tecleo SMR de investigación, de xornalismo e demais. Bueno, Kinnikuman, mentras entran arquivos da Meiga, vamos ir co que nos co xogo que tamén, neste caso, xogou no en NES, xogou no en MS2, que
chamalle Musculman. Sí, que non dixen o título. Oficialmente, porque además había dúas versións. A versión xaponesa que sí que deixaba os nomes dos personaxes e despois en Estados Unidos cambiaron, ¿no? Porque tiñan medo de que non colleran as referencias e chamábase Muscle Man. Si. O xogo é Tag Team Match Muscle en inglés, e en xaponés sí que era Kinnikuman. Kinnikuman. En este caso, pues mira, seguindo co... A mí de Musculman sonaba, pero non de usar o nome, pero sonaba máis a estos de feitos de Argan Boy, tipo Argan Boy, pero de plastilina ou cosa así rara. En fin, Sí, Este é moi bizarro. Sí, este máis de coña, sí. Bueno, mentras sigue John coa investigación, vamos ver que nos conta Ángela dun xogo tamén de deportes, neste caso, pois diría que está no básquet polo título. Ola, eu vou vos falar hoxe do Jordan vs. Bird One on One, que é un xogo de Electronic Arts de 1988 que eu xoguei na súa versión para MS2, pero saiu tamén para Game Boy, Commodore 64, Atari, NES e posteriormente para Mega Drive. O xogo era unha continuación do One on One Dr. J vs. Larry Bird, pero na segunda edición viron o filón con Michael Jordan e cambiaron a Julius Erving por Michael Jordan. É un xogo obviamente de baloncesto e tiña 3 modos de xogo. O primeiro é un contra un, xogas en media cancha e xogaba un contra un. Outro era un concurso de mates e outro era un concurso de triples. No concurso de mates como que tiñas máis opcións para gañarse eras Michael Jordan, e no de triples con Larry Bird. Podías configurar neste xogo varias cousas. Podías configurar o tempo que duraba o partido ou a puntuación obxectivo para que o partido rematara, a dificultade, podías escoller xogar con ou sen faltas, e tamén que saíran ou non as repeticións automáticas. Dicirvos como curiosidade que a versión que saiu Mega Drive, claro, Mega Drive era unha consola moito máis avanzada que para o xogo que era este no seu inicio, así que a versión deste xogo de Mega Drive foi escollida por moitas revistas como un dos peores xogos da consola. Eu vou vos dicir que non estou de acordo, porque eu deste xogo gardo boísimos recordos. Pasei moitas horas xogando con estes 3 píxeles que debe ter o xogo, porque o máis importante de todo, este é un dato tremendo, é que collía nun disquete. Isto facíame moi feliz. Eu, mentre estive en PC con disquete, e xogaba con este xogo no ordenador que fose. Nada máis, desexando escoitar os vosos. Pois aquí teñamos este Jordan contra Larry, bueno, Jordan contra Bird. Dinos por aquí Marcianitus que se acorda de xogalo no C64, no Commodore, que era flipante como rompían o tabuleiro e logo aparecían para recoller os anacos de cristais. Que a mí está me soando, eu destos de básquet de aínda dos 80, está mirando a data, hai outro que era de Midway, que era o Arch Rivals, que ese era en perspectiva lateral, parecido que sería logo o NBA Jam, pero xa nos metemos nos 90. Aparte é moi 90 o NBA Jam, o sea, é puchi, e aí todo revolucionado, poñe un pouco de lume a todo, bueno, en fin. Pero sí que hai moitos xogos destes deportes que ao final tamén eran, pasaba co que dicías antes o do Musculman tamén, ao final é un pouco wrestling, pero co que lles dá, o clásico soccer de este de Nintendo, que xa temos falado no podcast que falamos dos 8-bit, tanto xogos de Master System como de NES. Isto, acaba de recordar por aquí que non sei se se vai xa un pouco a máis a 90s de memoria, o Fernando Martín Basket Master de Dynamic. Outros que nos din por aquí, bueno, dicen aí, o basket xogado por Funko Pops sería ese xogo, ou o 2-on-2 dinos Marcianitos, que é o 87, vale. Estou misturando aí cos PC Basket e demais, que eso xa é outra cousa que nos leva para outra época. Bueno, pois este era o apuntamento de Ángela Triana, que ya agradecemos, mandamos unha aperta tamén, que todo vai ben. Es que eu estou un pouco decepcionado, porque cando vino de Jordan vs. Bird, eu pensei que ia ser Jordan literalmente contra un paxaro. O ver que era outro xogador, pois... Pero eso pasa no Shaq Fu. Shaq Fu creo que loita contra aves, no de Shaquille O'Neal de tipo beaten up. Lembremos que é un xogo con Shaquille O'Neal tipo beaten up. Non sei, ahora non lembro se era beaten up ou era un contra un, pero en fin, que era cousa máxica.
en fin. E o que comenta da puntuación de Mega Drive que lle deron baixo é que pode ser que a versión de Mega Drive fose que isto hai moitas inconsistencias nas versións, a veces hai cousas raras de xogos, por exemplo, creo que o Toki, vou ver, non sei se o Toki é do 89, estamos aquí xogando moi a borde. O Toki, por exemplo, é un xogo que cando chegou a Mega Drive é un xogo distinto completamente. Toki, por lo visto, vale, é do 89, moi ben, estamos aí, todo no borde. A recreativa é do 89, pero logo o xogo que chegou a Mega Drive, por exemplo, non ten nada que ver porque a Sega dixo, vou facer niveis ao meu ritmo e demais. Entón, bueno, que tamén pode pasar que igual a versión de Mega Drive pues, tiña alguna cousa en particular que facía que baixara a nota ou en fin, esta cousa que pasa. Vamos a seguir con mundo... Espera, pon aí o comentario de... Acaba de decir, Jordan xa xogou contra un coello. Din por aquí polo chat. Efectivamente, Jordan xogou contra un coello na única película de Space Jam que existe. Na única exclusiva película de Space Jam que existe, non hai outra. Nesa, Jordan xogou contra un coello. Lembremos que hai xogo para PlayStation e Saturn. Space Jam, por certo, disponible en galego nos equipos da Meiga. Moi ben. Que temos disponible na tua escaleta, John? De que nos vas a falar? De que xogo? Vale, eu non sei se sabedes, eu nacín no mesmo ano en que naceu, o sea, en que saiu a segunda parte dun xogo dunha mascota azul que déxame, nacín no mesmo ano en que saiu o segundo xogo da franquía dunha mascota azul moi querida, que ten moitos xogos que do cal o segundo xogo é probablemente o mellor da saga, poderíamos dicir, e do cal estamos escuitando a música. Saiu o Mega Man 2 no ano en que nacín eu, que é 88. Xa está, non estou falando do Sonic por unha vez na vida. Direi que a música é do F0, pero ti mismo. Pues escuitei mal a música. Pero tamén o F0 tamén mola. Está mal posta a música do F0, pero é outro tema. Sí. Iso, nada, era por facer a brincadeira de que nací no 88, como Mega Man 2. Vale, entón, eu como crianza que naceu no 88, os xogos dos 80 a min quedame un pouco lonxe. Eu criei-me nos 90. Ainda así, nos early 90, no comezo dos 90, ainda había moito xogo de atrás dos 80, entón nas casas, eu non tiña cousa na miña casa, mas na casa de amizades e tal, pois os irmáns máis vellos das miñas amizades tiñan na súa casa consolas. E aquí eu quería que Iago metes un vídeo, pero creo que está metendo outro que non está na escaleta. Podes meter un xogo que meten aquí na escaleta? Vale, que non sei en que momento vai, pero ten conta que tamén YouTube de momento sí. saltan anuncios. Claro. Pois entón, se se enchufo Master System directamente, acabo antes. Estás rompendo a maxa do que vou contar, que teño todo preparado. Pois eu lembro que cheguei a casa dun amigo que tiña a consola e eu xoguei e pensei, foi a primeira vez que xoguei un videoxogo, que este videoxogo que estás vendo en pantalla, e eu pensei, buah, como mola o Super Mario Bros. E estiven durante anos pensando que este xogo que vedes agora na pantalla era Super Mario Bros. Que o Super Mario Bros tiña a primeira fase en que caías para baixo e había como uns dinosauros que tiñas que derrotar dándolle puños. Obviamente o xogo era o Alex Kidd da Master System, mas non lle pidas a un neno de... Cantos anos podía ter eu daquela? Se nací no 88, que tería 4 anos 3 anos. Non lle pidas que diferencia entre o Alex Kidd e o Super Mario. Nada, esta simplemente a anécdota de a miña primeira experiencia con videoxogos foi xogar o Super Mario, que non era o Super Mario, que era o Alex Kidd. Despois disto, a miña experiencia cos xogos dos anos 80, sendo eu pequeno, cando comecei nisto dos videoxogos, resúmense en dúas cousas. Tiri... Pero que esa música do Alex Kidd? No, acabou a canción, que...
O estudio periférico vénseme arriba, non se pode realizar. A culpa é túa porque isto non sabe a audiencia, pero eu agora teño acceso a cousas que antes non vía aquí dentro do StreamYard. E entón podo ver cousas das tripas de como é a realización que antes Pero a non vía. música non a ves, John, que vai por outro lado. Veña, seguimos por diante. Home, técnicamente ninguén que non teña sinestesia pode ver a música, mas iso é outro tema. Ben, non grazas. Ben, entón, a miña primeira experiencia cos videoxogos fora desta historia de merda que acabo de contar sobre o esquí de o Super Mario ten que ver con ir a casa dos amigos e daquela todas as casas menos a miña, todas as casas menos eu tiñan o que se chama hoxe en día Famiclones, o que antes Lara chamou NES de Hacendado ou algo así, dixo, que posteriormente nas feiras foi coñecido como Polystation. Pero eso xa era a evolución. Esa era a evolución. Claro, Cando pero tiña triángulo, círculo. que eran estas consolas clónicas da NES. Entón, lembro que o mítico era ir a esa casa dun amigo que tiña unha consola clónica da NES co Super Mario Bros. Mais o Duck Hunt. A mí o Duck Hunt fora do gimmick ese de Chu tampouco me facía moita graza. Eu de matar animais non o acabo de ver. Son vegetariano, facedevos vegetarianos, recomendo. Non comades cadáveres de animais. Non matedes animais en xeral. Non matedes. Consello para a vida. Non matedes. Matar está mal. Ben, despois disto. Mentras dixo esa frase, Mario matou a 4 bichos aquí no este. Sí. Quen siga a miña carreira desde hai moitos anos saberá que eu en Memoria Pixelada fixa un artigo en que explicaba por que Sonic é mellor que Mario e precisamente falaba disto, de que Mario era un xenocida que mataba animais indefensos. Ben, o Super Mario Bros. Super Mario Bros. É un xogo moi guai. Como lazamos Mario un xenocida con Super Mario Bros? É un xogo Preguntei, se os topamos xa mortos, se os atopas xa mortos, os cadáveres dos animais, entón iso chamase prea, carroña, entón estarías sendo un animal carroñeiro, unha hiena. E eu non sou unha hiena. Eu estou máis vacío. Chistes de con xogos en castelán non, que che quitan a presencia. Veña, vamos, veña. Vai. Vale, Super Mario. Entón, eu o Super Mario só tiven a oportunidade un boitre. Super Mario. Aparte, está moi bonito porque estamos vendo imaxes da fase de agua de Mario con a música de fase de agua de Alex Kidd. Sí. Ben enlazado todo. Isto conecta moi ben coa miña conclusión infantil. Ben, o Super Mario Bros. Para mí foi unha experiencia, era unha experiencia pois o mítico que xogabas na casa dos amigos, pero tú non tiñas na tua casa, era ese xardín que sempre, esas flores que sempre son máis bonitas no xardín do lado, non? Entón eu lembro de que ia a casa de amizades e vi este xogo, vía como xogaban, deixábanme xogar máis ben pouco normalmente, pero vía como xogaban e dicía, "Buah, como mola o Mario", tal. E hai que dicir que o Super Mario foi un dos xogos máis influentes, se non o máis, da historia. Aínda así, o Super Mario, o meu verdadeiro primeiro Super Mario non foi este de aquí que estamos vendo, o da NES, senón que o meu primeiro Super Mario foi o da Game Boy, o Super Mario Land, que podemos ver aquí nesta queixiña. Mira, teño aquí. E dicir que este cartucho compreno hai relativamente poucos anos, non o tiña cando era pequeno, infelizmente. Pero sí que me deixa, sí que xogara a ese, porque sempre tiñas un mítico amigo que ia co Game Boy, que che deixaba Game Boy e que podías botar unhas partidas. Entón, para min, o verdadeiro Mario é o do Mario Land, que curiosamente é o menos Mario dos Marios, porque é o que máis cousas diferentes ten do resto de xogos de Mario. Tú xogaches este xogo? Tu fixes un speedrun deste xogo? Fixen un speedrun que non o pasei. Ah, vale, que che preguntar, non? Claro, porque non está subido, non? Porque antes ia por na escaleta ese vídeo para que usases os teus propios vídeos, pero non, porque non cheguei a pasar. Naquera. Que, por certo,
ten o Super Mario Land ten unha coloración un hack que lle fixeron para porlle cor a este xogo que está moi chuli. Se queredes xogar, podes xogar en vez de en branco e negro ou en verde, como se xoga na game original, podelo xogar en cor nunha versión que fixo un fan, que é un parche para este xogo. Ben, E que vai en galego tamén ronhacking.net. Xa por apuntar. tamén Non sei para se toda... da Mega, pero que existe en ronhacking.net sí que hai un Sí, parche pois galego. non controlaba eu que estivese en galego, pero Sí, un dos 22 que hai de xogos de Nintendo, Super Nintendo e Mega Drive. tampouco ten moito texto, entón entendo que... Bueno, pero hai que facelo. Bueno, o caso, ese... Sí, o sea, que é o topísimo traducir xogos. De feito, o feito de que teña pouco texto é ánimo para que fagan máis. Por exemplo, os que fagan videoxogos... A xente que está creando videoxogos hoxe en día, que faga un videoxogo indie que teña pouco texto, pode perfectamente dicir, pois, vou coller ese pouquiño texto e vou no traducir o galego e vou facer o menuciño que poña xogar, pausa, retomar xogo, pois 4 palabrillas, pode polas en galego perfectamente e temos un xogo na nosa lingua, non custa nada. E se non sabedes falar galego, porque o sistema educativo galego pois non é tan óptimo como debería, ou porque tendes a mala sorte de non ser da Galiza, podedes pagar a excelentes profesionais que cobran por palabra, que cobran moi pouquiño, de feito cobran menos do que deberían as persoas profesionais de traducción. Podedes pagar un diñeriño e se cadra por 20 euros, por 50 euros, tedes traducido un xogo galego, que ese diñeiro pode parecer moito, pero ese diñeiro que gastades esa diferenza é o que fai a diferenza entre que eu compre ese xogo ou non o compre. Porque eu se vexo un xogo que non está en galego, pois non lle fago caso. Ou se cadra así. Pero se está en galego, sí que lle fago caso de primeiras. Entón, se queres que compremos o xogo, traducide. E xa está. Bueno, e como a min, moita máis xente. Patito quedanos ben, peña, ala. Vale, entón, mirade que bonita era a primeira Game Boy. Sí, un segundo. Game Boy que eu non cheguei a ter. Esta... Por que ates así? Porque teño exposta para que non se encha de pó, porque se reparas aquí ten moito pó por a parte de arriba. Vale, teño non hasta... se pode abrir. Sí que se pode. Isto, mira, son imáns que Non, ten. que entro pó e perdo o seu valor. Mira. No. Pero mira, é magnético, como... Sí. A miña xa non funciona. É magnético como A o meu miña non é atractivo. miña. Espera, que me tapaste o chiste. É magnético como o meu atractivo. Xa perdeu 100 euros de valor. Isto- Se valía 100. Xa, isto é de dicir que esta consola teño desde hai 5 anos ou así, porque me deu un compañero de traballo e cando me deu non funcionaba, cheiraba a tabaco que botaba para atrás, estaba cheo disto de xente que fuma e xoga e ten todo cheo de nicotina por aquí, por os botóns tal. Eu limpeina, rexeina e metina nesta cousa para ter aí exposta, pero funciona perfectamente. A miña non funciona. Vale, vamos. Anécdota con isto. Vale, xa está. Ui. No, estás acordando de liberdade de expresión aquí neste programa. Non me deixades falar con... Ves que vou aquí? Veña. Non me deixades falar libremente. Censúranme neste programa. Ia facer unha referencia a certa polémica que hubo entre programas de televisión, pero vou a forrala. Ben, anécdota. Eu cando era pequeno, eu ia moito a Irún. E non porque viña nai dali. E de feito vivín ali moitos anos. Entón ia en tren. Ia no tren para Irún. Que a pesar do seu nome, é un tren en que pode ir todo o mundo que queira. Non é un tren para Irún, aínda que sexa o tren para Irún. Se non digo este chiste, revento. Ben, entón, a primeira vez que eu xoguei o Super Mario Land, nunha Game Boy, teño que mostrar, xa que o teño, pues teño que darlle unha saída. A primeira vez que xoguei foi no tren, pois sería unha crianciña pequena, eu non sei cantos anos tería, poucos, moi poucos. Aínda os trens tiñan
departamentos. Ainda non eran como agora que son así en filas, senón que tiñan os míticos departamentos como nos 30 pelis, e dentro pois estaba o típico, non? Pois así dun lado e do outro, como o tren de Hogwarts. Pois así era o tren para Irún. E entón había o mítico, era tipiquísimo ver xente con galiñas, cousa que non entenderei, con gaiolas con galiñas. Como que leva agora un gato, pois con galiñas. E era moi típico. E non sei por qué, pero a miña infancia era iso, ir nun tren con galiñas. Ben, entón, hubo unha vez que había un rapaz universitario, pola idade máis ou menos sería, que tiña unha Game Boy, e eu lembro ser un neno pequeno e estar todo o tempo mirándolle así por riba do ombro, como asomándome así, como sendo o mítico rapaz molesto toca xenitalias, ata que por fin ese rapaz farto de min dixo: a ver, neno, queres xogar? E dixenlle: sí. Entón deixoume a súa Game Boy e foi a primeira vez na miña vida que eu xoguei a unha Game Boy, a primeira vez na miña vida que eu xoguei a este xogo que vedes aquí, o Super Mario Land, e a primeira vez que eu xoguei un xogo de Mario, porque a miña referencia anterior do que era un Mario era o Leskin, lembrades? Entón, iso, que eu teño moito cariño este xogo, e que para min é experiencia de Mario definitiva. Todo o que veu despois recheo. Super Mario Wonder, unha bosta. Este bo. Super Mario Land 1 de Game Boy. Vai pola sombra. Hai que dicir que era un dos poucos xogos daquela época que o son da estrela... Bueno, tampouco había tantos daquera, porque debe ser o cuarto Mario que hai, debe andar por aí polo Bros 3, pero o son de Mezuliade non era o de ta, senón que era isto. Era o Can-Can. Creo que no Mario Land 2 tamén é outra melodía que non ten que ver con que típica de todo, depois xa máis ou menos estándar, pero era curioso que era distinto tamén niso. O Can-Can, el perro para quien nos vea desde España. Feito isto, aproveitamos ir xa para as mensaxes dos ouvintes, que estamos aquí, que estamos indo das horas de acabar un programa ás horas que se nos espera, así que vamos primeiro ir ao que ven sendo o Twitter, tamén coñecido como o sitio onde se marcha xente para o Blue Sky, como X. Bueno, sí. Que eso, estamos aí, eu creo que para ano que ven, para xaneiro xa teremos o Blue Sky funcionando, pero que ainda teño que volcarnos e que, en fin, cousas de demais. Vamos ver que... Óscar, no tema das redes sociais é como nas relacións de parella. Nunca volvades co vosso ex. Vamos a ver que nos deixaron aquí en Twitter. Espera que estou ampliando pateas onde son. Tiñamos aquí a pregunta de cal era o xogo dos 80 que vos chama a atención. Hai varias xente está por o chat por aí que mete varias cousas. Bueno, vamos a ir lendo, pararemos nalgún que veixas por aquí. Dinos primeiro Marcianitus, que di que, bueno, todos, que el todos os xogos dos 80. Sendo nada no 72, pois pode contar. Algúns igual xa eran dos 70, como o Pong. Pero Asteroids 78, creo. Space Invaders, bueno, Asteroids creo que de 80, Space Invaders igual 78, bueno, en fin. Bueno, vais, Boot Hill, Pac-Man creo que de 80, 81, o Comando, Hedon, Match Day, Football Manager, os de Wall-E, Automanía, Tribution Paradise, varios de Dynamic, en fin, nada, andaba comentando por aí algún máis. Boot Hill non era a serie esta inglesa do tipo que ia correndo por detrás das mulleres en bikini? Ah, no, eso era Benny Hill. Eso era Benny Hill. Era Jesús Hill. Sí, perdón. Claro, dinos aquí, Carlos, que os que xogamos nos 80 éramos moi bons xogadores porque nos ia economía no tema. A 5 pesos a partida. Dino por aquí Ferliñares, o Keystone Capers, ou Capers, se un nome xaponés, xoguei de neno nunha clónica da Atari 2600 que lle regalan a miña irmá pola comunión. Que este non sei se é un pouco parecido ao City, este Research Steel Lara. Pode ser. Porque o estamos vendo aquí, ou porque isto ten pinta ser cousa lateral e demais. Benny Hill tamén tivo videoxogo, di Marcenitos por aí. Millán de Ourense dinos o Monkey Island. Sí, señor. Aí está. Alegato, Lara. Bueno, eu non falei de Monkey Island neste podcast porque eu creo que merece un podcast para el só. Así que, ten xogazo. Aventura gráfica... Pode que en breve fagamos un podcast novo para poder falar de Monkey Island. En varias semanas tedes máis información. Así soltado. Carlos, dinos por aí, mira, bueno, vamos a ler o que nos dixo aquí Carlos Cés, que
Esto creo que un fío que nos separa aquí por varias plataformas. En comentarios de 8 bits, Abadía do Crimen, que xa acabamos de falar, o de Sentinel, que este creo que xa saiu algún momento mencionado por él, pero aquí vou ir pilladísimo en case todos. Se alguén quere parar, mira, hai dos que coñezo. Head Over Heels, que este tamén me sona de telo falado. Bueno, non me dou conta. mención. Renegade, que se non estou rebocado, é un beat'em up. Freddy Hardest, o Fantis, que nin idea. Rainbow Islands, que se non estou rebocado de cale, é como a precuela ou unha especie de inicio do que é o Babel Bobble, que despois sería o Puzzle Bobble. Bueno, pues Tamuf e todo isto nos leva a eses bichos, pero creo que sería a precuela. Ou poscuela, non sei, unha cousa destas. O Freddy Hardest só ten Hardest, Sí. non ten Hard, Easy, Medium, só Hardest. Non, porque como dicía antes, nesa época iban os cartón niso e tal. Head Over Heels o mellor desde Abadía, nos matiza aquí e tal. Bueno, un show que un leva a cabeza e outro o cu. Vale, perfecto. Empecé. Aquí saímos con moita aventura gráfica, Prince of Persia, Indiana Jones and the Last Crusade, non confundir ca cuarta película, que é The Fate of Atlantis. Bueno, non sei se entendo. Abadía do Crimen e The Secret of Monkey Island, que xa falamos. E en recreativa, o Kung Fu Master, que sería o primeiro beat'em up, pois cando a nivel do que entendemos a día de hoxe, Tiger Road, o Shinobi, o Punk, que se está aí, hai máis xente que comentou antes. O Punk sería o normal, o Punk só, porque o Super Punk xa nos metemos nos 90. Que o Punk, o primeiro ten música de Yoko Shimomura, Street Fighter 2, Kingdom Hearts e demais, o sea que é interesante. E tienes moita... Que iso facedes en Carral, non? A festa do punk ou algo así. Sí. Ah, non, era Sí. de empangada, perdón. No, tamén hai do Punk. Hai a festa do Punk. Sí, por maio, por aí. Teenage Mutant Ninja Turtles, o de Konami, beat'em up, que logo tamén tivo repercusión sobre todo en consolas de 16 bits, versións. Star Wars, que non sei se se refira a... Creo que había recreativa de Sega de esa época. Donkey Kong Jr., que sería o 2, que, bueno, sei un pouco continuando eso. Peter Packrat, Raiders 5, Shine Slina, o Outrun, que como van comentar con máis, logo paramos un poquinho aí. O Cabal e o GR Kung Fu. É difícil escoller menos. Desde logo. É un bo listado. Non, se puxemos a pregunta amplia, é a pregunta o vectorial de Star Wars. Claro, non sei se era de Sega a dúbida que teño, que xa era así, gráficos tirando a tridimensionais. Dinos a corte do director, que podes coitar tamén xunto a Ferriñares na caixa negra do Nostromo, Abadía do Crime, e Alberto Luengo, dinos o Pitfall, neste caso que non mencionamos, que este do 82, 84, anda por aí, que tamén tiña algún elemento de plataformas. O Frog, bueno, tendo que se refiro ao Froggy, ainda non sei se era o Frog exactamente. Circus Charlie, que este non coñezo. Eu creo que que efectivamente cada fase era como un espectáculo de circo. Tiñas que saltar uns aros ardendo montado nun león, facer eso, camiñar sobre unha corda, facer tal, todas as fases eran relacionadas. Creo que ese xogo eu tamén xoguei a ese moito. Efectivamente, saen no Star Wars, dicimos que de recreativa normalmente de Atari, como co Tetris no podcast pasado. Que bueno, tamén sería de Tetris. Dinos por aquí, Marcinitos, que pode ser de Atari. Sí, que igual a Victoria sí que de Atari. Logo, sí que Sega tuvo dúas, unha Model 3 e outra creo en algún outro model, pero eso xa máis 90s. Bueno, o Punk, que isto que pasa moitas veces tamén, que pasa co Arkanoid, que leva fama de Arkanoid, que é o de 86, pero o original é o Breakout. O co Punk tamén pasa que hai un xogo que non lembro agora o nome, de principios dos 80, que tamén ten esas mecánicas, creo que Babel Cannon ou bueno, algo así había xa un proto-Punk, digamos, por algún momento. Efectivamente, confirmanos o dato do circo. Que tiñan saltar monos, que aparecían. No Instagram temos aí mensaxes. Se podes lerte por aí, Lara, mentre preparo aquí material. Está ali. Que claro, non estamos en hábitat natural hoxe casi ningún. No Instagram, pois Marcos Ax falou do Ran tamén, que é un dos meus arcades favoritos. En consola sempre adorei este xogo fale que é o Excite Bike, o Estite Bike, que era na miña casa, que é un xogo de motocross. Indo a recreativas tamén, eso, fala do Outrun, que eu quería falar un pouco dos
visualmente a mí os que máis me chaman nesa época son os tipo Outrun, que son os que se coñece un pouco sprite scalers, que son estos que simulan un pouco o 3D desde vista de atrás, como que pues eso, que é tridimensional pero con gráficos en dúas dimensións. Eso, pues teríamos o Outrun, o Super Hang-On, o Space Harrier. Estou dicindo casi todos de Sega. Tamén Namco tiña cousiñas. O Pole Position de Namco tamén ten un pouco isto. Pero si é certo que Sega con esa técnica botou non sei canto, Enduro Racer, dinos por aí, marcianitos. Creo que a técnica se chama Sprite Scaler, unha cousa, pero xa era casi un pouco, non era un xénero, pero había varios. Había un tamén que ibas nunha lancha e disparabas cousas desde a propia lancha, por aí por ríos. Bueno, o Icebarne, chamase Icebarne, sí. No, o de Sega. Bueno, sí, o de avións, que non me sabe o nome. En fin, que para min do máis chamativo de finais dos 80 a nivel de gráficos, que eso aínda non entraran os gráficos poligonais na Afterburner. Efectivamente, Afterburner, quería decir Afterburner, Chase HQ, efectivamente, me está dicindo aquí Marcinetos todos estos. É moi chamativos. Tirando un pouco para atrás, non sei que estaba dicindo o nome, pero si, sí, Afterburner quería decir que non sei que estaba vendo por aquí. Ti tamén, John, de alguma maneira, en que os xogaches xa en dispositivos dos 90, ou que está máis metido nos 90, pero había recopilacións nos 90 de xogos dos 80. Claro, eu tiña Mega Drive, tiña Mega Drive máis adiante nos 90, e regalaronme este xogo, que era o Arcade Classics, que tiña o Centipede, o Pong e o Missile Command. O Pong é dos 70, entón non confundir co Pong, porque o Pong e o Pong son dous xogos diferentes. Poderes por atrás, pero o Missile Command e o Centipede sí que o Centipede, ou se queres pronunciarlo ben, sí que son dos 80 e ainda lle botei horas, pero son xogos moi simples, moi sen máis, mas teñen este aquel dos xogos daquela época de tentar conseguir a máxima puntuación, de picarte contra ti mesmo e tal. Está bastante guai. E nada, simplemente mencionalo. Sí que esto, bueno, logo tamén varios recopilatorios de Namco, por exemplo, Namco Classic Museum, creo que en cada xeración que hai algún destes, en fin, que había moitos xogos. E logo hai xogos que están eso, tirando da técnica do Scaler, que hai un que me chama a atención, que acaba de chegar a parte a plataforma, a Switch, perdón, estaba en Steam desde fai uns meses e agora tamén chegou, que temos falado en algún streaming, que é o Victory Hit Rally, que estamos vendo aquí en pantallas, que ao final está facendo un pouco a trampa, porque aparte aquí estamos vendo a cámara un pouco desde o punto de vista tal, pero bueno, durante o xogo obviamente aquí xa estamos tirando de 3D directamente, pero xoga un pouco con esa estética de que hai sprites así que son en dúas dimensións e demais, entón, bueno, un pouco esta estética levada a posibilidades actuais. Copia un pouco estilísticamente o que daban esos xogos, pero xa que as posibilidades que nos dan pois motores de xogo a día de hoxe. Xa vos digo, moi recomendable, tedes demo en Steam, Victory Hit Rally, este xogo, son moi unha carta de amor a esos xogos que estamos citando como Outrun, Hang-On e estos que está para Switch, ti xeches? Para Switch acaba de sair fai nada. Pois pode ser que caia agora nestas datas. Bueno, pero logo recollo. O Cempés dicen por aquí. Nestes xogos, tamén Marcianitos, o pioneiro podría ser Namco co Pole Position. Efectivamente, o Pole Position anterior a Outrun, o Pole Position creo de 84, o Outrun xa de 86. E o Enduro que comentabas antes por aí. O que pasa é que sí que logo Sega sacou pa diante, tamén había o Gale Racer, que se chamaba aquí, non me sai o nome como se chama aquí, o primeiro xogo no que sabe Sonic, que John, che sona, sí. No, algo Racer. Gale Racer é o nome xaponés, pero bueno. Lembramos que Sonic sai como bonequiño nun coche antes de que saíra o Sonic de Mega Drive e demais. Acabamos xa con Instagram e imos xa ca prova final. Dinos tamén Saúl Rivas, Abadía Crime, un dos máis ditos hoxe. Rad Racer, aí está, moi ben. Está Marcianitos hoxe aquí sacándome todos os nomes que non me sei. O Rad Racer, efectivamente. Que hoxe xogueino, pasa xa nos 90, pasa que sei, creo que de 89, 90, debe ser 90. Si, pues está o Sonic por aí, debe ser 90. Tamén Banqueiro, dinos Pang e o Contra, que non sei se había o Contra por aí antes. E logo Hatake, dinos o Vampire Killer, máis coñecido pola maioría como o Castlevania, que tamén eso, pois, outro xénero tamén que foi cementando aí. Ben é certo que bueno, está o Metroid, o que pon a semente así forte do Metroidvania. O Castlevania 2 ten elementos que tamén podemos pillar por aí.
Pero, en fin, son moitos xéneros que se asentan e toman pé, que siguen vixentes a día de hoxe na época dos 80. E para rematar directo de hoxe, pois como facemos últimamente, se estamos dous estamos facendo adiviñar xogos un ao outro, pero hoxe como estamos tres temos lista, así que hoxe toca a John, que levaba tempos a facer a listaxe, e tamén podes participar xente do chat para intentar sacar estos 10 ítems da lista de hoxe. Ben, a lista de hoxe son os 10 xogos da década dos anos 80 que máis venderon. De Highest Grocery... non. Non, Highest vegetariano. Highest Grocery non. Non, iso son os filmes, os que máis recadan, non. Isto é Best Selling Home Video Games. Best Home. Selling O Home. sea, non entraría de arcades. Non entra arcade, entra home. O que entra, Vale. consola e portátil. Vale. Non entra arcade. Non entra arcade nin Souto Maior en xeral. Só consolas de casa. Vale, o que quere dicir que poden ser xogos lanzados nos 80, pero que igual seguiron vendendo, por exemplo, algún que saiu no 89, seguro que seguiu vendendo moito máis. Sí. Vale. Son as vendas as of 2015. Robou Vale. xa o chiste marcianitos, pero bueno. Mira, anda por aí a Araubi, boas noites Araubi, que aparte, bueno, estuve xogando fai pouquiño, vimos aí por aí algún streaming do The Wall, que estemos aí seguindo informándonos un poquinho, que o pasa o The Wall, o xogo de We are the wall. We are the children. Entón, enunciado o Red, xa para ir Vale. ni quedadiño. Lista dos 10 xogos máis vendidos da década dos 80, contando as súas vendas ata o 2015, ata a actualidade. En consolas. O sea, repito. Lista dos xogos de consola, incluindo consola de casa e consola portátil, máis vendidos da década dos anos 70. Xogos saídos nos anos 80, máis vendidos. PC tamén? Pregunta para editas. PC... Responde si ou non. Sí. Vale. Ya está. Aquí hai un capón PC. Sí. Sí. Contas vendas de PC dos xogos? Vale. Sí. Quen empeza? Queres ti ou eu? Empezo eu. Eu teño dous claros, depois xa nada. Bueno, pues eu vou dicir o Monkey Island. O Monkey Island non está na lista. Sorprendentemente. Non está. Moi ben. Vou dicir o Tetris de Game Boy. Vale, sí. Pero vou facer unha cousa. Non, sí, pero vou facer unha cousa. O Tetris aparece dúas veces, aparece o de Game Boy e o de NES. Entón vou non xuntar nun só e vou contar como que fosen o mesmo xogo, porque senón non ten graza. Entón vou contar ata o 11. Vale, entón vale. Tetris. Tetris é o número 2 e o número 8. Sí, Tetris, número 2. Vale. Super Mario Bros. Super Mario Bros. O número 1, correcto. Super Mario Bros. 3. Super Mario Bros. 3 é o número 5, correcto. Vale, pues The Legend of Zelda, o primeiro Zelda. The Legend of Zelda, o primeiro Zelda é o número 9. Neste caso, porque borramos este, sí. Non vai ser o Ninja Hattori. Ninja Hattori, danés. Danés ou xaponés? Famicom, bueno. Ninja Hattori, non. E que técnicamente é o segundo máis vendido en Xapón do 85. Polo que teño entendido, pero bueno, claro, non dá. Vale, vou dicir o Contra. O Contra... Non está o Hai Contra. algo que non sexa de Nintendo, que É que esa é a miña dúbida tamén. Vou probar o Super... Creo que non, o Super Mario Bros. 2. Non. Entendendo o estadounidense, non. É que o 2 non vendeu tan... É dos que menos vendeu desa época. Dos Marios. O Donkey Kong. O Donkey Kong é o número 6, correcto. Claro, en NES. Claro. Espérate. Perdón, de NES, de ColecoVision e de Atari. Saiu para esas consolas todas. Está contando os diferentes ports. Como se chama o Dokkan, o? O Ducky Hunt. O Ducky Hunt... Da Hunt é o número 3. Porque ven ca consola. Viña coa consola nun xogo dobre co Super Mario Bros. Entón. Con Mario Bros. Sí. Ai, espera, merda, dixe... ¡Oh!
Que? Que? Dixen que non aún antes era que sí, o Super Mario Bros. 2. Bueno, pues Bueno, sí, pues ya Super está. Mario Bros. 2. Super Mario Bros. 2, sí, é o número 8. Vale. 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 Que nos quedan? Quedan o número 4, o 5, o 7 e o 10. O 10, que é o 11. Eu vou Sí. dicir o... Non sei se me toca. Bueno. Dale. O Double Dragon. Double Dragon... Non. No. Vale. Non vai contar. Vou probar o Alex Kidd in the Miracle War. Non. Non, é que non vai haber nada de Master, É correcto, non hai nada de Master. Joder. É todo cousas que saían en Nintendo, igual alguna cousa saían no outro lado. Hai unha saga que está hiperrepresentada. Dicidme xogos desa saga. O sea, Mario, porque Mario xa levamos 3. Hai máis Marios. Ainda faltan máis Marios. A ver, que Marios dixestes? O 1, o 2 ou o 3. O 2 ou 3. O 3 dixestelo, non, dixestes o Donkey Kong. Sí, está noveno. Sí. Sí, o 3, sí. O 3 está de quinto. Bueno, igual era Sí, quinto, sí. sí, Igual sí, noveno era, vale. era o Zelda, sí. Sí, o Zelda Sí, que está de o noveno. Sí, Zelda. Sí. Falta vos un Mario máis. Falta un Mario máis. Que Mario nos falta? O sea, o 2 xaponés. O 2 xaponés? Non. Estás escutando a música agora mesmo dese xogo. Ah, o non. Super Mario O Land. Super Mario Land. Non só que temos música, temos a carátula aí en grande. O Super Mario Land, correcto. Mario Land. E quedan o número 7 e o número 10. Alguna pista de xénero ou De Tamén son de sistema. Nintendo. Non, Tamén son non de- son, non. no, ningún dos é de Nintendo. O número... Saíron todos en... Cando é de Nintendo, que non é distribuído, o sea, non é programa por Nintendo. Exacto. Un deles saiu na NES, pero é un port. Que os dous xogos son originalmente de arcades. Vale. Co cal desbotamos o Mega Man que din por aí polo chat. Porque Mega Man non está. Non é original el do arcade. O Puzzle Bubble ou algún Bubble destos? Babel, non? Non? O Pan eu creo que non, din por aí o Pan, pero é do 89 e non... Non. Eh, Non. E de clásico, cando pensades en xogos clásicos de arcade, Pac-Man. Pac-Man o número Que 7, Dicían por aí antes, sí. que saiu en VCS, ColecoVision, NES e PC. Moi ben. O Space falta- Invaders eu creo que non entra. O Space Invaders, Sí que correcto. entra Space Invaders, vale, sí que doy soy da Atari VCS, sí, que é o número 10, o peche cancelas. Dicir que o Pitfall, por exemplo, que se falou antes, está de número 12. O Zelda 2 está de número 14. Perdón, 13. Restando yo. O Street Vique está de número 13. Perdón, 14. Joder, mal os números. Sí, porque de número eso 14. doble do sí. O Street Vique. E o Frogger, que se falou antes, está de 15. 15. Moi ben. E despois tamén está o Teenage Mutant Ninja Turtles. Pois, que ese ese fa- facilo pasouseme. Dese falei cando falamos das fases de auga, falamos del. Sí. Está no posto 16 empatado con moitos outros que venderon 4 millóns. Pregunta, con cantas ventas está o décimo? O décimo? Entre... 6,09 millóns. Está en 6 millóns. E o primeiro sería o primeiro- Mario Bros con 40 e pico, non? Sí, 40 millóns e pico. Sí, Carai. o Tetris tamén, o de Game Boy tamén. Realmente estaría, se subamos os dous Tetris, sería o primeiro. Primeiro, sí. Pero... Moi bien. E nada, Master System aparece en algún punto por saber cal é o máis vendido, porque eso sí que non, dato que non teño. Non sei, o sea... Igual que de Mega Drive, dis que o Sonic 2. O Pitfall, non sei se saiu para Master System, Sí, pero bueno, ou se ou non o... ganadores e demais. O Where in the World is Carmen Sandiego, tamén por multiplatform. Oh, xogazo ese. Non sei se saiu para Master System, pero se non, non. Sí, ollo que cando decidimos o Tartarugas non é o que falábamos antes de arcades, non o de NES que deste xa falamos en fases de agua e algún momento máis de cando queres Sí, sí. algo dos teus sobriños e demais, John. Exacto, o Teenage Mutant Ninja Turtles, sí, falamos do da NES. No, do da NES, Sí. desvolvido por Konami.
Sí, efectivamente, eso. Master, al final casi Europa foi o territorio un pouco aí onde lle come un pouco as castañas a Nintendo, pero no resto de terreo nada. Sí que logo Mega Drive en Estados Unidos xa outra cousa, pero Master moi residual. En Europa igual temos máis lembranza dela porque, bueno, chegou un poquinho antes a distribución aquí e demais. Pois xa está aquí o repaso dos 80 xogos máis vendidos nos anos 10. Non, ao revés. Xa de ir mal, imos a ver. Se os parece, vamos poñer aquí sintonía de ir rematando o programa, así que vamos para aí. Bueno, pois ata aquí o programa de hoxe así con estudios centrais e estudios periféricos. Graciñas, Lara, por chegar ata aquí os estudios centrais de Recuncho Gamer. Bueno, graciñas por deixarme invadir a túa casa. E antes de olvidarme de despedir de todo isto, non vos olvides de invadir con orde todo isto as tendas de Alita Comics. Sabes, son a tenda que nos acompaña patrocinando Recuncho Gamer, este espacio de podcast que tedes na Rúa Nova de Baixo número 2 en Santiago de Compostela e na Coruña tedelos en Rúa Panadeiras número 49 en Avenida Fisterra número 99. E tamén se tedes máis dúbidas ou queredes que vos lo manden a onde estedes, pois tedes alitacomics.com. Link na descripción no vídeo en YouTube, Spotify e tamén no iVoox. Agradecer a toda a xente que hoxe que estuveches tamén sumando por aquí entre Araubi que chegou aí ao final, Taser X, Marcianitos, bueno, toda a xente que estuvo entrando aí saindo durante o directo de hoxe. Así que moita sapiencia, moito engadichedes hoxe, así que iso. Que tamén a consola, efectivamente, un detalle, a consola Corte Inglés era máis resistente porque tiña ese botón que era a forma do logo desos grandes almacéns que nunca se dio nome, pero xa sabemos todos cales son. E tamén agradecer a John Amil tamén pola súa presencia, polos chistes xa que te agradece ao público nos comentarios que o dirún é a cuarta vez que mencionas en grabacións de Recuncho. É normal que non entre tan ben xa. Só a cuarta vez. Poucas me parece. A ver. Nada, volveremos a semana que ven. Estamos aí un pouco no aire. Seguramente vai haber podcast. Está un pouco no aire saber que facemos co tema dos Game Awards. O ano pasado fixemos a retransmisión, pero cadraba mellor a nivel organizativo. No peor dos casos, seguramente fagamos, se non facemos en directo, fagamos a mañá do venres, pois a retransmisión en diferido un pouco e a reacción do que foi a gala, que ao final é ver trailers e ver como votan a xente por falar moito. Sí. Un pouco resumo do ano pasado, foi un pouco iso. Pero bueno, faremos un pouco quecemento martes así cunha pequena as nosas previsións de premios que van dar e demais. E tamén igual, bueno, veremos xa o tema. Atentos como sempre en @recunchogamer. E tamén se queredes botarnos unha man para máis contidos que iremos preparando en breves, pois tedes o noso, como se chama isto, John? O Patreon. Eso, Patreon, sí, sede Patreon e non se sades Patreon. Graciñas, John Amil. Graciñas, Lara, hoxe aquí ao meu carón. E graciñas ao resto. Boa semana. E vémonos na próxima. Adeus. Adeus.